Xan Soldado conseguira 3 valiosos xetos máxicos, pero perdera os seus 3 pans de cea e comezaba a ter fame. Entón viu que no camiño había unha taberna e decidiu entrar a ver se lle daban algo de comer. Bos días. Bos días. Teñen algo para comer, por favor? Si, dende logo, que desexaría? Hoxe temos para comer churrasco, empanada de carne de bonito, polvo a feira, pementos de padrón, carne rinchada ao caldeiro, tortas con xamón, tortilla de patacas, luraza romana, ensaladilla rusa. Ensaladilla no, mamá. Estaba mala. Algo que tirar todo. Non te lembras. É certo, coitado de Baristo, que cajalleira logo despois de comer. Si, estuvo forte da morte. Calade, pasmóns, que saberedes vos? Tamén temos queixo, xamón e chourizo da casa. Da casa de que? Si, porque da vosa non é. O último vasco que pasou por aquí viña na foto dun calendario. Queredes calar? Borrachuzos, baldreos, zalabastrán, bebede o voso viño e deixade a xente falar tranquila. Ben, e vostede non ade por aquí, ou? Pois non, señor. Eu son Xan Soldado. Acabei a mili e vou de volta para a miña casa. E como teño algo de fame... Pero os soldados non vos dan 3 pans de cea cando vos licencia? Dan, sí, señora. Pero que había 3 esmolantes bastante parecidos no camiño e deillos os 3 pans. Ai, que rapaz tan xeneroso. Xa, xeneroso. E tes cartos para pagar a comida? Cartos! Ni nunca. Vaya, outro cliente sin dinheiro. Así nunca darei a forra para comprar a vos. E que me faceron a taberna sen cartos, paspán? Para beber de gorra xa non chega con eses 2. Pónteme fora agora mesmo. Pero sei facer maxia. Maxia? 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 Maxia voucha facer eu a ti con esta variña. Verás, en canto a xinte vai che aparecer un pote así de gordo na cachora. Pónteme fora. Non, sei facer maxia de verdade. Teño un saco máxico. Un saco máxico? Que lería esa? É un saco dos desexos. Só ten que pedir un desexo e meter a man. E o que pida aparece no saco. Quen quere probar? Eu quero unha moto. Unha Kawasaki Ninja 650. Que pasa? Onde está a moto? Aquí non hai nada. Ahora sí que che vou meter unha boa tunda por trapalleiro. Pero... Ai, mamá, que non podo sacar o brazo deste saco. Ai, miña filliña, que che pasa? Que che fixeron? Enganeivos. Este non é o saco dos desexos. Deste saco só se pode soltar un cando eu deixo. Se queredes que solte a rapaza, tedes que me dar ben de comer. De acordo, pero soltanos a filla, por favor. Tamén che daremos unha xera do noso viño do Ribeiro. Pero, por favor, soltanos a filla. Está ben, soltoa. Pero traédeme ben de comer, que xa me roxe nas tripas. Sí, grazas. Que ben polo xogou este rapaz, taberneiro. Así aprenderedes a non ser tan borrachos cos petiscos e non lle botar tanta auga ao viño. E así, Xan Soldado conseguiu comer e beber de todo, menos a ensaladilla, claro. E despois de fartarse ben, seguiu o seu camiño para chegar ao seu fogar o antes posible. Por fin, despois dunha longa viaxe, chegou á súa casa. Que sorpresa ia levar a súa muller e os seus fillos cando desasinase os agasallos que lle deran Deus e San Pedro. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Canto extraño a Xan Soldado, meu maridiño, co ben que tendía a roupa. Cando virá? Parece que baten na porta. Vou ver quen é. Cariño, que sorpresa, canto tempo. Miña Rula, como estás? Eu ben,
meu merliño, a ti? Ben, miña curuxiña, podía estar mellor, pero o que me ten acontecido polo camiño... Anda, anímate, meu cuquiño, imos comer. Vou chamar aos rapaces que deben de andar por aí a brincar. E que hai para comer, miña curuxiña? Pois haberá algo de chourizo, xamón, o de sempre, meu xilgariño. E non hai pan, miña peguiña? Pois precisamente hoxe esqueci comprar o meu paspallanciño, pero ti non che andar 3 pans de cea cando te licenciares? Sí, pero deilles a 3 esmolantes no camiño moi parecidos, miña Andoriña. Ti eso de sempre, que maridiño tan bo. Iremos logo comprar o pan, meu pardalín. Foron pasando os anos, e xa e a súa muller foilles chegando ben. E como a sociedade estaba daquela maneira co tema do traballo, os seus fillos continuaban a vivir con eles. Mentres no inferno, o Demo Grande tiña algúns problemillas. Isto de aquí está mal, iso de ali está ainda peor, e daquilo de ali mellor nin falar. Que cantidade de inútiles hai neste inferno! A ver, Bulille, estiven a mirar no libro dos próximos finados e tocoulle a hora de estirar a pata a Xan Soldado, que xa leva moito tempo cobrando a pensión. Sí, xefe, eu xa reparara en que non faltaba ir a buscar a Xan Soldado, pero non dá tempo de... Cala, anda, cala. En vez de tantas excusas, vai inmediatamente arriba, a terra, e traesmo. E non che admito ningún fallo. Xa vou, meu amo señor. Como vou facer? Mellor que lleve un axudante, porque se fracaso, demo medianiño, ven axiña. Que me queres? Que me necesitas? Que tanta ausencia? Ti cara e ségueme, que temos que facer un encargo do Demo Grande. E deste xeito chegaron o Demo Mediano e o Demo Medianiño á casa de Xan Soldado. Por este xa había tempo que estaba a agardar por eles. A ver se abren estos vellos. Parece que baten na porta. Malas tardes, señora. Vimos buscar a Xan Soldado e díllele que temos presa, que é hora de merendar no inferno. Xa vou, sen tanta presa que me parece que está dormindo. Meu papo Rubiño, ven que aquí hai uns demos que din que te veñen buscar. Pois dilles que me vou lamar, pero que mentres agardan poden sentar na cadeira que ti xa sabes. Tío, meu home que se vai lavar, pero que mentres poden agardar sentados nesa cadeira que está aí. Só hai unha silla. Sí, só unha. Imos velliños e somos tan pobres. Sénteste vostede, que eu veño da axudante. Pois case me sento eu, porque desde aquel inferno hai unha boa tirar. Ai, pero se non me podo erguir. Xan, ven axiña. Xa vou, pero que queres, ó? Que non me podo levantar. Botón de parlamento. Déxate levantar se te vas en min. Voume, pero déxame levantar, por favor. Vaite xa, e non volvas por aquí. Isto xa falo eu co Demo Grande, ti non unha soa palabra. Cadeño como a tumba. Non te compro. En canto chegaron ao inferno,
o demo medianiño liscou e tivo que ir o demo mediano só a informar o demo grande. Trouxéchelo inútil, onde está? Non puiden. Non foi por culpa miña, foi por unha cadeira que me sentei e despois non me puide levantar. Xa sabía eu que un mixeriqueiro como a ti non sería quen de traelo. Ben, pois case me vou sen ficar merenda. Ficarse en merenda. Iso é que a ti che importa, bandallo. Non te preocupes que sen comer non has de quedar. O que pasa é que vas facer nunha maseira. Voute converter nun porco, xa que só che importa a comida. Se mesmo tes cara de cocho e todo. Soy un porco. Haberá que mandar a outro. Demo pequeno, ven aquí e despáchate. Preguiceiro, na cazán, no gallán. Dígame, señor. Ti pareces un pouco máis expelido que o parvo do demo mediano. Así que vai rapidamente a terra e traime a Xan soldado. Si, axiña yo traigo. Polo teu ben será mellor que non me falles. Ai, que preguiza ter que ir só facer este encargo tan grande. Demo pequechiño, ven axiña. Pero que medos, que me quere a estas horas? Co ben que estaba dormindo a sesta. Ti cala, ségueme e obedéceme, que temos que ir facer un encargo para o demo grande. E de novo foron o demo pequeno e o seu axudante, o demo pequechiño, a casa de Xan Soldado, pero este xa estaba a agardar. Xa vou. Cada vez sodes máis feos e con cornos máis grandes. Vimos na procura de Xan Soldado, que veña axiña, que no inferno xa van sendo horas de se deitar. Fillo, vai onde papá que está dormindo e dille que están na porta dous demiños moi feos e cornudos que o veñen buscar. Oye, sen faltar. Papá, xe que te veñen buscar uns demos. Vai a porta e dilles que, mentres me preparo, poden subir a figueira a comer en todos os figos que queiran. Nada, que deu meu pai que mentres el se prepara, que suban a figueira e que collades todos os figos que queiran. Teñen boa pinta eses figuiños, pero ai, que preguiza ter que subir. Sobe ti. Non, sobe ti. Non, sobe ti. Sobe ti, que para iso é xoxe. Ben, subirei eu, que son a chisca máis alta, para rematar con este e poder continuar ca sexta. Que riquiños están estes figos, pero... ala, xa me fartei. Vaiámonos xa, pero... Que pasa? Non dou baixado. Xa, ven aquí. Pero que queres agora? Que che pasa? Pero que lle fixeches? Non dou baixado. Déxame baixar, quero irme. Botoulle pegamento. Déxame baixar, iremos sen ti. Vai tentón e non volvas por aquí. E así, os dous demos pequenos foron para o inferno, onde estaba a agardar o demo grande cada vez máis alporizado. Ti do que pasou non contes nada, que pode ser peor. Non te preocupes, serei como unha tumba, que eso non me entrou. Vou dormir, aburrido. Pero, ves ti só, onde está ese raio de Xan Soldado? É que subín a unha figueira e despois non daba baixado e... Sí, a unha figueira ou a pavieira. És tan inútil como o demo mediano. E a ti, por non traerme a Xan Soldado, déixame pensar. Ponte converter nun porco, nun galo, que é moi madrugador e non darme
ir o deno grande só á casa de xa soldado. Iba pensando en todas as maldades e falcatruadas que tiña pensado facer cando estivese no inferno. Toc, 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 toc. Ai, canto tardan estes vellos de mí? De min, quero decir, do demo. Xa vou, xa vou. Mi madriña, que horror, que careto, que cornos. A ver, señora, déixese de lerias. Está seu marido? Filla, vai ante papá que está dormindo e dille que está na porta. Sí, xa me sei a historia, só vou avisar. Pero dille que esta vez sí, que é o demo grande. Sí, mamá, xa sei o que o ven buscar, xa llo digo. Papá, sei que hoxe está na porta o demo grande, o xefe de todos os demos, que xa se fartou e te ven buscar en persoa. Ti non te preocupes, vai á porta e dille que mentre me preparo, meta man neste saco e colla un chorizo. Nada, que di o meu pai que mentre se agarra que se prepare, que meta man neste saco e que remexa ben para apañar o chourizo que máis lle tente. Chourizos? Chourizos riquísimos que ainda quedan da última matanza. Pois dille ao teu pai que non teña presa, co que me gorentan a mí os chourizos. Chourizos hai, pero non podo probalos porque non dou sacada man do saco. Xan, ven aquí que non dou sacada man. Déxate sacar a man se te vas en mí. Sí, claro que sí, voume sentir e non penso voltar. Para que te quero no inferno se tes máis poderes que a min? Lembra, vaite xa e non volvas por aquí. Perde cuidado, que a mí non me volves ver, pero podo levar un chouriciño para o camiño? E a día de hoxe xa e a súa muller deben estar felices e vivos cos seus fillos, e nunca se soubo nin de anxos nin de elfos que osasen pasar polo seu fogar. Entón, rapazes, que vos pareceu o conto? Moitísimo, avó. Este conto é unha chulada. Unha que? Quero dicir que lle gustou moito, papá. Pois se queredes, conto vos outro. O da sopa de pedra, o das perdices do convite, ou o do lobo a raposa. Mima, avó, pareces a cova da Alibaba, pero chea de contos. Ese conto tamén o sei. E agora xa se nos fixo tarde, papá, temos que marchar. Claro, xa esquecera que non vivía con vos. Non te poñas triste, avó. Para a semana volveremos facerche unha visita. Para a semana, de veras? Claro, avó. Temos moitas ganas de que nos sigas a contar máis contos. Con todos os que sabes, imos poder escribir un libro inteiro. E a profesora vai quedar tan contenta que nos terá que pôr un sobresaliente. Que ben, verdade, mamá? Pois... Deixa, nena, xa sei que vividas por longe e que o teu traballo non che deixa moito tempo libre. Por favor, mamá, fai un esforzo. Nós queremos estar co avó. Pois... teño unha idea. Por que non vimos o venres e pasas con nós o fin de semana, papá? E deixaráme seguir aquí? Claro, non te han deixar. Viva! O avó vai vivir connosco. Vale, pois veña, vamos a da doutora Salgado para que nos deixe que veñas con nós o venres. E poderémoslo levar ao cine. Sí, e por do cine a comer unha pizza. Unha que? Deixadevos de lerias, coa avó xa non está para pizzas. Que raios é unha pizza?